Como vos decía, o resultado xurado cada vez é máis apretado. Son 9 persoas distintas, 6 de fora do Grove, 3 do Grove. As 3 persoas do Grove votan únicamente a crítica. As 6 persoas de fora votan 3 música, 3 vestuario, escenografía, etc. O resultado, creo que estamos casi todas, pero bueno, se non veñen as outras, vamos a empezar xa. O resultado este ano, e ímolo ir lendo do que quedou no 7º posto ata que quedou en primeiro posto, é o seguinte. En 7º lugar, as Cantareiras fixeron un grandísimo traballo. En 6º lugar, tendo en conta que xogan fora da casa, a Marajota, que tamén fixo un grandísimo traballo aquí. En 5º lugar, as Mais Plus. Como vos decía, xa desde este 5º lugar a votación é moi apretada. Tanto que as diferencias son de 1 ou 2 puntos para arriba ou para baixo. En 4º lugar, os Güeros. Hai moita xente. Hai moita xente neste pabellón, é moi tarde, vamos a continuar, e alégrame moito ver que o espírito olímpico, este espírito deportivo se vai a manter hasta o final. En 3º lugar, os Ultrasur. Esforzámonos moito este ano. Esforzámonos moito este ano para que todo fora da mellor maneira posible. Realmente creemos que as comparsas fixeron un grandísimo traballo todas. Creemos que os que organizamos este festival tamén. Gracias a Manolo Cortés, que fixo a presentación deste acto. Gracias aos membros do xurado. E decimos xa que en 2º lugar resultou os Garoulos. Polo que, como todos e todas sabedes, a comparsa gañadora do certame no Festival de Comparsas 2009 é os da Bayuca. Es la medicina para todos los dolores del corazón. Y esto es para ti, porque le disfruté para que te